O lema deste ano, unha imaxe por elas, resume perfectamente o contido desta campaña na que se distribuirán fotografías de sitios emblemáticos do Concello de Ribeira acompañados do nome e unha breve reseña biográfica das vítimas da violencia machista neste 2022. E adicarlles unha imaxe do noso Concello, unha imaxe de sitios e lugares emblemáticos que se repartirá e se distribuirá en redes sociais e en todos os medios. En esa imaxe vai a salir o nome da persona con unha breve referencia biográfica, e é, como digo, un guiño e un acto de conmemoración para todas as persoas que foron vítimas de agresión de violencia de xénero. A campaña inclúe tamén numerosas actividades en colaboración cos centros escolares do municipio para fomentar a prevención dende a base. Así, desenvolverase o espectáculo de maxia A Igualdade non ten truco, varias sesións de contacontos e o stand Agresión Off, que se instalará na Praza do Concello o día 29 de novembro. Desenvolverase, como todos os anos tamén, un curso de autodefensa para mulleres que precisa de reserva previa no CIM. Os actos centrais terá lugar o propio día 25 pola mañá na Praza do Concello. Por un lado, os centros virán con uns cubos que lle pedimos que fixeran e os iremos repartindo na Plaza de Concello con cada un dos nomes das persoas vítimas de violencia de xénero. Intentaremos montar un stand estilo Lego con todo o que nos poden aportar os estudantes e leremos un manifesto institucional e guardaremos un minuto de silencio. A maiores, teremos unha actuación duns 20 minutos aproximadamente de Esperanza Mara, que fará unha performance con o lema da campaña e un pouco xogando interactivamente co alumnado. Ademais da programación propia, o Concello de Ribeira aderiuse á campaña da Xunta Camiño ao Respecto e a da Deputación da Coruña, que leva por título De Fronte.